As luces de Nadal da cidade parece que non convencen nin os veciños nin o Concello de Pontevedra. Dende o goberno local presentaron unha queixa oficial á empresa que coloca a iluminación. O centro desa queixa está na árbore da ferrería. Sobre a mesma, Anabel Gulías agarda que se poida substituir ou completar. Un anumerado que conta cun investimento de 80.000 euros por 2 anos e para todas as festas da cidade. Segundo Anabel Gulías, que sexa un prezo económico non significa que teña un nivel de deixadez. É unha queixa xenérica e, pois sí que notamos certas deficiencias, nós e todos os veciños e veciñas, e que sexa un prezo económico porque consideramos que a iluminación pois ten que corresponderse co orzamento e tal, non pode significar que teña un nivel de deixadez, como que vimos. En relación ás actividades de Nadal, este ano chegarán con algunha que outra novidade, entre elas coa nova visión que se lle dará á carpa comercial situada na Praza do Teucro, que este ano recibirá o nome de Nadaladas. Sin destapar moito, porque quero que sexa os propios representantes da asociación quen o descubra, este ano decidimos darlle unha volta ao concepto do mercadillo da Praza do Teucro, porque xa durante moito tempo viñamos pois tendo a mesma imaxe e demais, e decidimos pois darlle unha voltiña para axeitala aos novos tempos, non? E máis, dai sale tamén o nome co que iniciamos esta campaña de Nadal. Chamámoslle Nadaladas Praza do Teucro e pedímoslle aos pontevedreses e as pontevedresas que nadaleen en xaneiro. O Ponte Xogos estará na Praza de España dende o 15 de decembro ao 4 de xaneiro, o Nadal Ocio no recinto feiral do 22 de decembro ao 7 de xaneiro, e ademais haberá moitas actividades culturais, como son as panxolinas de taberna. E ademais haberá moitas actividades culturais, como son as panxoliñas de taberna o 22 de decembro e actividades deportivas como a San Silvestre o día 31 de decembro.